En Castro de Carballedo queren resaltar o patrimonio do contorno durante a cita de exaltación da Carno Caldeiro que se celebrará este domingo desde abril. Lugares como Temes, Chouzán ou a cantidade de petróglifos aparecidos na zona non poden quedar esquecidos. A gastronomía e os produtos do rural son a base desta cita, pero a loita contra a crise demográfica requiere da conxunción de outros aspectos que configuran un todo que faga atractivo o interior de Galicia para vivir e para ter de que vivir. Os veciños de Castro reivindicarán o patrimonio da Mandelois Dieguez, a quen escolleron este ano como pregoiro da feira da Carno Caldeiro. Outra da versión que lle queremos dar a feira é eh, o noso patrimonio, o noso patrimonio endográfico e natural, que temos que, bueno, que é xeñal, e iso pensamos que ainda todo xunto sí que pode axudar a que os que vivamos no medio rural podamos seguir asentados no medio rural eh, e ter un servicio no medio rural. O pregoeiro distiano ten que ver eh, como fomos pasando por varias por varios persoeiros para, para dedicados a difen, diferentes temas, o pregoeiro distiano pois vai un pouco eh, polo plan turístico. Entonces eh, coñece moi ben o patrimonio de toda a provincia, pero de Carballo fundamentalmente fixo varios estudios sobre Temes, sobre Xouzán, sobre entonces eh queremoslle dar tamén un pouco esa esa amplitude. Díguez fora de Caipouco, presidente do colectivo Lugo Patrimonio, dende onde se impulsou unha gran acción arredor da promoción e reivindicación da cultura material e inmaterial propia da provincia. O pergón será o domingo ás 12.30 da mañá como previo ao gran xantar da carne cocida para o que xa hai reservas queda continuar un, bueno, unha pequena carpa e comentar unha pequena carpa porque este ano parece que hai máis afluencia de de artesáns e de produtos locales que outros anos e, e os preparativos da víspera que bueno, lim, ah, xa todo cuestión vicinal, a ah, limpeza, a preparación de, de homenaxe de para comer e e nada máis. Bueno, hora que se está dando publicidade, pois pues esperemos que, que sí, que axa e, e, bueno, creemos que é unha festa bonita e un lugar tamén moi bonito donde se desenrola, ainda que non é moi grande, pero eso, que se animen e que a xente encargue. O sentir desta cita gastronómica ten o seu fondo e un aire que vai moito máis alado puramente festivo. O evento naceu a Lápolo ano 2000 e fora unha época pois, mala para o agro galego e, bueno, fundamentalmente para Carvalho onde aparecera a primeira vaca tola. Entón, daquelas como que aparecer así unha certa desconfianza do produto cárnico. Entón, nos, como ali é unha zona bueno, que sempre foi a Carno Caldeiro, coñecida en todos os lados, pois eh, xuntámonos na asociación e decidimos eh, facer unha feira, intentar facer unha feira ou poñerse o nome de, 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 feira da Carno Caldeiro para mostrar a confianza que tiñemos nos produtores eh, de gando que temos, que temos na zona. E, a partir de aí, eh, fui xurdindo. Primeiro non tiñamos moitas posibilidades económicas, a verdade, entonces eh, celebrábase o... O mesmo día que as festas patronais do San Lázaro, os locales abrían uh -huh. e celebrouse así. Logo, bueno, chegou un momento en que nos vimos ca, cun un pouco máis de capacidade económica para poder contratar carpas, publicidade e todo o que conleva a feira e fui xurdindo a partir de aí. Eh, a partir de aí, a verdade é que sí que se notou un impulso económico nas outras, nas outras feiras, porque bueno, a publicidade é fundamental, que se sepa, claro, que se coñeza, e... E, bueno, foi, foi cara arriba. Esperemos que Cristiano siga, pois, siga indo, polo menos que, que se nos manteña. Os produtos locais artesanais contemplan o que a propia degustación da tenreira cocida. Este ano temos algúns produtos, algúns produtores máis e tamén eh, no no de da comarca en xeral e do propio pobo eh, temos por primeira vez a representación do de produtos do porco celta. Eh, hai, unha, um, hai unha empresa, que a, a Ruliña, que está empezando a, a, a traballar ese produto e tamén bueno, vai a poñer tamén un stand eh, para a feira. É algo para a feira, igual que a mermeladas, que tamén fai a mirma empresa, mermeladas, licores... E bueno, pensamos que é algo fundamental porque é outro sector que axuda a diversificar o campo e que axuda a este momento a este momento tan economicamente malo para o agro galega, para o sector lácteo. Non faltará o domingo a animación cultural, como a sempre do estilo tradicional. Este ano actuarán os rechouchíos de Taboada e a Asociación Amigos da Pandeireta de Monforte. Pola tarde orquesta e as cinco e media sesión de marcha para os máis pequenos na antiga Casa do Sulgado. Entonces o proceso eh da xente que vai a Castro, que queira comer carne, mellor que reserven antes e se si non se fai, pois pues, eh, como hai que que proceder. Sí, o ideal é reservar. Eh, se non se fai, pois pues, en canto cheguen a, a Castro, eh, teñen que acercarse aos caldeiros e ali coñense reservas hasta as 12, unha, 12 ou 12 e media da maña. Eh, a partir dese de momento, pois pues, sí que non se collerían máis porque xa sería moi difícil eh, seguir botando carne ao caldeiro porque unha non esperar, unha cocería xa demais, outra xa iría para moi tarde. Entón, que chamen os teléfonos que hai para as reservas e, e senón, pois, pues, bueno, que se acerquen á carpa e, e que procedan a reservar ali e a disfrutalo. Cale pois, a maneira de financiarla no seu conxunto? Bueno, pois eh, está financiada por a Caixa Rural Galega que fai unha aportación e pola Diputación de, de Lugo que tamén fai outra aportación. Eh, son as aportacións que bueno, nos dan para unha parte da feira pero o gordo da feira é autofinanciarse. Eh, todo o que se vende na feira e o que se recauda é para financiar e pagar pois o, o coste da feira, que é elevado, unha cousa é o que vemos aí, pero hai moitas cousas, bueno, como sabrán todos os organizadores, moitas cousas que non se ven e que teñen un coste pois, que é moi elevado, pero unha asociación de vicinhos sí é moi costoso. Por eso non sempre recordamos que eh, na, na carpa non se permite entrada de alimentos, que se compra todo ali, porque, bueno, esa recaudación é para xudar a financiar a feira. É moi difícil facer isto desde dunha asociación cando eh, non é igual que o que faga unha administración, é unha administración forte. Neste caso é unha asociación o cal é moi difícil eh, leválo adiante se si, si non damos por recaudado suficiente. Na localidade de, de Castro quedan uns 80 veciños no día a día e o colectivo veciñal o Bubaiño é quen de organizar un evento que en cada edición é máis coñecido.